Logallás se consolida neste ano 2012 como un referente de dinamización cultural e tamén como un polo de atracción turística tras recibir ata hoxe, ata o día de hoxe, un total de 190.000 persoas. De feito, a Cidade da Cultura acolleu no que vai de ano nas súas instalacións un total de 149 actividades culturais, actividades pensadas para todos os públicos e nas que participaron 239 empresas e 379 artistas, a inmensa maioría deles galegos e galegas, como agora comentaremos.